Os libros son os espellos da alma. Os libros acompañáronos sempre. Nos momentos máis difíciles foron e seguirán sendo os nosos mellores aliados. Grazas a eles viaxamos por todo o mundo, descubrindo culturas e imaginando lugares. Os libros tamén fomentan a empatía nas persoas e fannos máis libres. A nosa viaxe polo mundo da literatura universal comeza en Galicia. Partindo deste lugar maravilloso, convidámoste a mergullarte na nosa proposta pola literatura que nos regalaron sete autoras e autores dos cinco continentes. Mulleres e homes que nos falan da liberdade, da esperanza, da supervivencia e da amizade, pero tamén da guerra, do fracaso, do racismo, do machismo e da infamia. Acompáñasnos?